Lembro vagamente que sí, que efectivamente estiven aí un ano por estes pagos. Sí, no, lembro moi ben, é moi emocionante, unha cousa que ocorre unha vez na vida e creo que nunca esquecerei, sí, sí, foi moi emocionante. Expectativas, daquela tiña poucas, estaba vivindo o momento, porque para min, insisto, foi unha gran sorpresa. O balance do ano é espectacular, impresionante, non podo ter... máis que boas palabras, porque foi extremadamente bo acollido a novela, todo o lectorado, o retorno que obteño é moi bo, todo o mundo, e cando digo todo o mundo, non estou empregando unha hipérbole, sino que, literal, todo o mundo me pregunta para cando o seguinte caso do Inspector Manso. É dicir, o balance do ano é moi bo, eu estou moito máis que satisfeito, non contaba nin co premio no seu día hai un ano, nin coa acollida da novela, o sea que estupendo, fantástico. Non sei, é complicado, un sigue sendo o mesmo, facendo as mesmas cousas, entón a miña vida en esencia non mudou gran cousa, hai que, eu creo que, en fin, isto é unha experiencia fantástica, ábrenseme portas de cara ao futuro, pero en sustancia non hai, sigo sendo a mesma persona, espero, con poucos cambios. É moi interesante o contacto, eu como escritor novel, vamos, nunca tivera ese contacto directo co lectorado e ese retorno inmediato nas presentacións, nas promocións, nos clubes de lectura, en todos os sitios onde me chamaron, e é moi gratificante, por suposto, porque hai, como decía antes, un retorno moi bo, pero tamén moi interesante, escoitar a xente que leu a novela comentándoche cousas da túa novela resulta moi enriquecedor, resulta moi sorprendente en moitos casos, porque descubres aristas que creo que non pensaba cando escribía e que de súbito están aí, os lectores as detectan, ¿no? Entón é moi interesante, moi enriquecedor, a verdade que moi... correntoso para calqueira que escriba recibir ese retorno. Cústame moito, eu, como che digo, non son escritor profesional, teño a miña vida, o meu traballo, a miña familia é complicado, a vida terma dun, ou me empurra, e é difícil atopar, digamos, o oco para producir a un nivel profesional ou para pensar en termos de escritura profesional. O que sí que teño son moitas ganas de seguir escribindo, moito, como digo, moita xente reclamando, no bo sentido, quero decir, pois eso, máis historias ou máis... Entón, hai as ganas, hai o reclamo por parte do lectorado, así que eu creo que non cabe dúbida de que algo sairá en algún momento. O que non podo poñer son prazos, porque, insisto, custa moito atopar o oco para poñerse a elo, pero bueno, eu creo que sí.